Son Jesús López López, son de aquí de Mougán. Meu papá era serrador, a miña mamá estaba na casiña. E os meus papás lucharon moito porque non había. A miña infancia, pois, como a outra calquera, criándonos con moitos traballos naquela época, pero salindo para diante. Eu fun ao colegio, despois fun tecelana, despois a salud non me axudou para seguir tecendo, que ademais tecín bastantes anos. Facía colchas de trapos, de felpa máis ben, porque despois no trapo xa non tecín. Xa non teces? Non tezo porque me prohibiron tecer, senón que me quedaría nunha silla de rodas. Estuve moito pola casa onde naceu o meu papá e ali había 2 tecelanas. Entón sempre estaba traballando nun tear que había vacío, e despois queríanme aprender a modista, pero parecíame que nunca podería cortar unha peza de roupa, un vestido, unha camisa ou algo deso. E había que comprar a máquina, non había medios naquelas épocas moito. Decía a miña mamá: tía, aprenda a coser, que xa che comprarei a máquina. Pero non, pois quero aprender a tecer. E aprendín a tecer precisamente con un tear da miña prima, que xa non tecía. E gustábame moito porque vin desde que nacín. Eu estaba moito ali na casa onde naceu o meu papá, tiña ali a miña abuela, estaba moito con eles. E tecín moitos anos, e colchas para xente moi interesante. Médicos, para un gobernador que houbera en Lugo, para moita xente, sí. E, bueno, era da Coluna, aquí do fondo da Coluna, e díxome unha señora: vai a Lugo, que hai un médico ben de Coruña que é moi bon, que tamén o meu fillo tuvo un lombabo e foille moi bon. E fun ali, fixeron unhas placas, e dixeron que oficio tiña, e dixen: a olvidarse, apuntarse na Seguridade Social, que en 5 anos vas cobrar. Bueno, eu non dixen nada na casa. Fun varias veces, e un día veu o meu marido comigo e dixo: e foi apuntar usted quere ben a súa esposa? E dice: sí. Dice: apunta unha na Seguridade Social? No. E non lle dixo nada? No. Entonces, dixo: pois hai que poñela porque está moi mal da columna e vai quedar nunha silla de rodas e cobrará unha jubilación. E despois ten a quen pagarse, necesita que a cuida alguén. E foronme a apuntarme na Seguridade Social e paguei, pero aquel médico matouse antes dos 5 anos. E a Jesús quedou sin arreglar para cobrar. E seguiu traballando, pero xa deixando o tear, non? Xa me dixo, xa terminei a tea que tiña posta no telar, e non puxen máis, fui a traballar para Lugo, e traballei en Lugo 20 anos. E logo despois jubileime aos 65 xustos. Pero pola miña, porque me tocaba, non por enferma, porque nunca intentei. Despois xa se puñeron as cousas difíciles para cobrar por enferma, e digo: bueno, pues, sigo traballando hasta que me chegue a hora e ala. O meu fillo, para que non seguira traballando, dixo como iba a botar fora, que estaba naquele garaje dali. E eu traballei en San Roque bastantes anos, uns 18 anos, e vin ali onde unha casa destas de compra e venta de cousas antiguas. Entrei ali e dixenlle, veu de seguidita por el. Vendíron 220.000 pesetas, pero que foran eran pesetas aínda. E queríamos de facer os flecos. E dixenlle: non, eles non cho vendo, que estou facendo uns flecos para unhas toallas, e non cho vendo. E dice: pois cando termines avísame, nunca o avisei. Urdideira, arqueta, a lanzadeira, levou todo. E xa quedei sen tear, pero quedei con colchas. E marchouche un trociño da vida. E marchou un trociño da vida. Digo moitas veces se o tuvera, digo: ya non era se o tuvera. E dice: que pena, ainda aprendí a tecer, eu dicíamela. O sopemento de Mougán, segundo dicen os antepasados, trouxéronos unhos monxes de América, e así se foi facendo. Antes non había tanta plantación, pero plantaban en todas as casas e vendían, porque non había onde facer o diñeiro de outra maneira, senón que vender. Iban vender a Lugo a mercado, iban á feira ao 23 a Grolos, iban á feira a Portomarín, cada un xa tiña os seus clientes, xa os clientes iban directamente aos compradores dunha vez a outra, e así. Cando non houbo coche, iban andando e en caballerías a Lugo. Marchaban de noite, chegaban de madrugada, descansaban, vendían e volvíanse para a casiña.
Cando houve coche xa iban en coche de línea. E agora, pois xa reparten. Comprarse por internet. Agora xa se compran por internet, lévanos aos bares, aos restaurantes. É un pimiento moi sabroso e, sobre todo, se cosechado na terra de Mougán. Se aos alrededores non ten xa o mesmo sabor. Non é que sean máis carnosos, non teñen esa carne como o do orense gordo, pero nin ese fino como outros que hai, pero, bueno, é único, non despreciando os de nadie. A ver, Rubén, vouche explicar como o cambio climático afecta aos pimientos. Mira como can de pequeniños. Tanta calor estes días, cae esa flor e mira o pimiento en pequeniño, non ves? E isto tú antes non o vías? No, Fai anos. isto antes non pasaba así. Home, podía caer unha flor, pero é que mira cantos hai caídos. Iso é porque pasou dese frío, esa calor fuerte, e entonces aí vai. Confundes a planta. Confundes a planta como nos confundimos nosotros. Temos que quitar a chaqueta e poñer a chaqueta. Que che parece? Totalmente. Oye, o que non sabía eu é que tú eras fan miña, carallo. Hombre, como non? E conocín todo momento, Ao entrar na casa. Con mascarilla e todo. E lo por qué? Porque te conocía. E conozco-te onde te encontre. E nada, pouco tempo que saíches na tele, non sei en que foi. Mira tú que Digo, son mira as onde cousas. está o Pillabán, É porque me chamas Pillabán. Hombre, coa María non te portaches ben. Home, pero era un personaje. Por que dices que non me portei ben? Nada, forzácheste ben, é que eres un pícaro. Era un pícaro. Eres un pícaro porque tiñas que ser para facer así a Claro, película. mandábame, sí, a culpa dos guionistas. Claro, igual que a ti preguntándome a min ahora. Totalmente, claro. Bueno, Rubén, mira, antes de plantar os pimientos colocamos a lona. Sí. Ben estiradiña, poñémoslle unhas pedriñas para que non a leve o aire e sujetámola das orillas. Con terra. Con terra. E despois plantamos os pimentos cada un seguratiño. Moi ben. E despois hai que regalos. Regámolos por abaixo para que lles entra auga Pero regar non ten ciencia. polo agujero, ves? Mira, agora xa se vai correndo por aí, pola lona e colle a auga toda por aí. E logo despois, dendes que regamos ben por abaixo, dámosles unha auguiña, a ver se regamos os chicos de lá abaixo. Dámosles así unha auguiña por arriba. É porque por arriba. Porque por arriba, para que non piquen. Porque Entón, ao mellor aí que está o truco dos que pican e os que non pican. porque os que pican é que se pasan de talla. Bueno, cansaxeste logo de regar, ou? Ou doulle outro pouco. Hai que regar máis, que non teño que regar eu despois. É que eu vivo do cuento, home. Ai, son ti vivo, tanto de cuento, claro. Era ver, Rubén, a ver levantar a mangueira. Pon auga menuda que vas tirar as plantas todas, hombre. Así, Así mollo. Así regaste ti. Ti tes moito cuento para a televisión, pero para o huerto vales pouco, Xa o di miña nai, cala por Dios. Ai, a tua mãe conoce-te ben, todas as mães conocen moi ben os fillos. Jesusa, a horta chega a converterse en un psicólogo para moita xente. Sí. Pasas o tempo, estás distraída, ves medrar a plantiña, dun día para o outro medran as plantas, medran os pimientos. Ao final a horta é dar vida. Sí, a mí dame vida. Xa o refrán o di. Nunca te deitarás sen saber unha cousa máis. Quen me ia dicir a min que un dos maiores segredos de que os pementos piquen ou non pode depender da forma en como os regues. Manda truco. E da terra imos a auga. A coñecer os caneiros, algo moi curioso e ancestral, unha especie de dique ou presa construída en diagonal no curso dun río, dende onde se pesca ou coa que se desvía auga para poder pescar. Bueno, pois a miña infancia, ben, dentro dos mundos que había, claro, porque, a ver, os mundos que hai hoxe, non é que sea, digamos, tan anciana, digamos, pero, bueno, xa teño, como se dicir, os meus kilómetros rodados. Entonces, a ver, daquela non era como hoxe, daquela sabía que adaptarse a outras medidas, a outras cousas, non había as cousas que hai hoxe, por exemplo, cando era pequeno, eu os xuguetes tiña que construílos eu, que se queríamos ter unha diversión, tiñamos que sacar da nosa cabeza algo.
E agora, por exemplo, pois a ver, un crío trae un coche, un camión, pois veo, sí, gustalle, ben, pero non é o mismo. Ti para construir unha cousa, tens que primeiro construíla na mente, e despois construíla. E quer dicirse, a xente era máis, non sei, non é que fora máis, os mundos que había, por exemplo, unha cousa que te facilita unha cousa, pois tú sintes-te desapercibido. Agora, se non, se tens que machacar a ti, é como, vamos a ver, é un exemplo, como por exemplo, se unha persona ten que lle dea de comer e lle dea cartos, non ten problema ningún. Se ten que sachalos, entón xa é outro mundo. Eu criei-me na agricultura. Son agricultor, estou jubilado. Se teño que volver a empezar a miña vida, non me importaría nada empezala como empecé. Estaría contento e feliz, sin problema ningún. Vou vos explicar o que é a miña vida. Son gandeiro, son cazador, son pescador, teño todos os vos oficios. Vamos a ver, en primeiro lugar, vouche explicar, Rubén, o que é o tema dos caneiros, porque é unha cousa ancestral e para moita xente pois non sabe o que é. Un caneiro está construído con todo de pedra. Están uns máis ao centro do río, outros máis á orilla, con diferentes formatos. Un formato é o que chamamos a pía, que é o formato central, que é máis grande, termina en oblículo, parece un triángulo. Logo despois ten as partes do outro lado que chaman os carrubales, que derivado de aí se lle deu o nombre á asociación, da asociación o carrubal. Entonces, esas son outras construcións similares á da pía, pero, bueno, máis pequenas e distinta construción. Logo despois ten o que chamamos os lenzos, que salen do que é o carrubal hacia arriba, abríndose hacia fora, unha á izquierda e outra á direita, para a conducción das augas hacia o caneiro. O que diría a xente sería que cada un, na profesión que sea, que ten que gustarlle. E despois, dentro deso, valorar el o que lle sería máis rentable, máis oportuno, bueno, en fin. Pero eu digo que sempre hai que facer o que a un lle gusta, sempre cando sea unha cousa viable. Quixera dedicar este programa a que aos veciños, a toda a asociación, en general, bueno, é unha persona que está aí tamén, un Manuel, o presidente da asociación, que vale para isto, e, bueno, darlle as gracias por a colaboración que ten e por o ben que sabe levar o tema da asociación. E que é unha persona que lle gusta moito, a ver, que non se abandonen as tradicións, e iso é moi importante en o rural. Grazas, Jesusa. Grazas, José, por manter as nosas costumes ancestrais, por apostar polo noso, por saber transmitilo e, sobre todo, por ser tan boa xente. Deica logo, arrieiros.